Se hai algunha protagonista das rúas de Pontevedra nestes días, esa é a música, unha música que enche de cor e de son as prazas e rúas da cidade grazas a unha nova edición de Paseantes, unha actividade na que participan 14 grupos galegos. Esta mañá tivemos a oportunidade de falar con algún deles, quenes se amosaban encantados con esta iniciativa. Boa idea, por suposto, facer música na rúa sempre. Da igual a nosa ou calquera outra. O importante é facer música e sobre todo a estas horas chegar a todos os públicos. Nos encanta que nos puedan llamar y que se atrevan a llamarnos para hacer música en directo. Llevar la música a las calles es lo mejor que se puede hacer, sobre todo en verano, hay que aprovechar. E non eran os únicos, os pontevedreses e turistas estaban tamén encantados con esta nova edición de Paseantes na cidade. Pues muy interesante, hemos estado antes en la Plaza de la Peregrina, tenemos el programa y sí que tenemos idea de estar todo el día viendo conciertillos, que es una manera de conocer también la ciudad, sus plazas a través de la música. Pues me parece una idea excelente, sobre todo de cara a los turistas que venimos por aquí, encontrarte con música es un placer, además de visitar la ciudad, encontrarte es un aliciente más. Me parece fenomenal, porque aparte, bueno, el centro histórico de Pontevedra invita a que haya este tipo de acciones y además si sale un día soleado y demás, aquí estamos rozando la perfección, vamos. Pues me parece una idea fantástica porque, por ejemplo, muchos grupos que no conocemos, como pueden ser grupos emergentes como ellos, se dan a conocer en jornadas de este estilo. Mañá sábado terán a oportunidade de desfrutar da música en directo e de balde de Paseantes dende as 12 da mañá, que comeza no Mercado Municipal cun concerto de Iria Estévez e Gonzo Piñeiro ata as 10:30 da noite, onde poderán desfrutar do directo de Boiza na Praza do Teucro.